A semana que ven, os días 7 e 8, ten lugar a Feira de Produtos Tradicionais do Eixo Atlántico norte de Portugal. O día 7 sábado e 8 domingo, o horario da feira é de 11 da mañá a 2 da tarde e de 5 da tarde ás 9. Contamos con 20 produtores, 80% van a ser de produtos gastronómicos e un 20% de artesanía. Como todos os anos, son na súa maioría da zona de Trás-os-Montes de norte de Portugal e de todos os puntos de Galicia. É unha feira, como sempre, de degustación e venta. A parte da venta, temos programadas outras actividades que vamos a ter 2 talleres, un o sábado en horario de 6 da tarde, con cinza de papel, vai ser un obradoiro de torno de barro. Para apuntarse hai un número de teléfono que despois vos paso a información, ou no propio stand da feira. E o domingo temos un obradoiro con Artesanía de Galicia de creación de casiñas para páxaros, que foi un proxecto deles que xurdiu a raíz dos incendios de fai 2 anos para concienciar un pouco da importancia dos paxaros tras estas catástrofes. As inscripcións igualmente no stand da feira ou no Instagram de Artesanía en Xebre, que é @artesanía_enxebre. Despois, outro ano máis, que o ano pasado non o fixemos, volven as catas do SIL, que terá lugar o domingo en horario de 12 da mañá coa sumiller Mercedes González. Para apuntarse na oficina de dinamización turística ou chamando o número de teléfono, que tamén ora un rollo decírvolo, paso vos na información, terá un custo de 5 euros. Como actividades paralelas ao que pode ser a feira, temos o Festival de Música Alternativa de Amaba, que vamos a ter música nas sesións vermús, e despois o sábado, a partir das 8 da tarde hasta as 2 da mañá, con noites de rock. Vai haber bastante diversidade de grupos, pero bueno, iso creo que xa vos lo contou Ramón, creo que mellor a vos. Tamén unha novidade que temos este ano é facer unha zona de degustación onde os produtores venderán petiscos para que podamos disfrutar na feira, aparte de non só comprar, tamén degustar, que tamén é eu creo que é un obxectivo dela.